Saúdos, benvidos. Con máis de 125 anos de historia, o Instituto Otero Pedrallo ven de estrear musealización. E hoxe temos con nos o seu director, Daniel Lorenzo. Benvido, Daniel. Moitas gracias. E, estes días recibíades a visita do conselleiro que alababa a labor que se fixo dentro do Instituto. Que significa ter máis de 125 anos á espalda? Eh, significa moito, obviamente. Decirse, mm, O Otero Pedrallo, evidentemente, é a referencia eh, a nivel pedagóxico das ensinanzas medias da nosa provincia. É un instituto que foi criado en 1845, Calé Pidal, e que ten eh, a súa ubicación actual dende 1896. Son 125 anos de historia do edificio, moitos máis ou 50 anos máis como, como instituto e eh, eh, en todo ese período pois o instituto pois foi decantando unha serie de materiais e eh, e experiencias inmateriais importantísimas. Eh, basta solo facer unha pequena nómina dos docentes e dos alumnos que pasaron polo centro. Si un eh cada vez que buscas información de algún persoeiro relevante da historia de Ourense, eh se si vas a rebuscar na súa biografía de algún xeito está ligado o Instituto. O Instituto forma parte desa de rede de centros que son como unha extensión do Museo Pedagóxico de Galicia, ¿no? porque toda esa cantidad de material que van albergando, que van recollendo, o final o que nos fala é de como foi evolucionando a educación nos nosos colexos e nos nosos institutos. Agora, ese material que antes estaba no xoto do centro forma parte activa da vida non? Si, sí, a ver, estaba no soto do centro, pero non estaba no soto collendo polvo. Podíase citar... Estaba en salas museizadas, sí. moi ben museizadas, pues ademais. Pois si foi... Cambiar o modelo. Cambiar o ubicación, sí, cambiar o modelo. É dicir, eh, vamos a ver, eh, entra, o MUPEGA crease no ano 2002, non? Pero xa dos anos 90, o profesorado do, do meu centro, o Tero Pedrallo, foi recuperando os materiais que daquela sí que estaban collendo pó no, no fallado, non? un traballo magnífico de, de, de moitos profesionais ao longo dos anos que eh, remata no ano 2009 ca, con esa musealización en dúas salas no, no soto, pero non no soto sí. eh, mal, dúas salas musealiza, musealizadas, moi ben musealizadas, por certo. Eh, que sucede? Eh, que estaba pensado para ter unha persona Eh, prácticamente permanente e eh, que eran dúas salas de visitar como visitas calquer outro museo realmente durante todos estes anos pois non estaba aberto eh, máis alá que a comunidade educativa, porque non era factible facer visitas ali. Os se está aí, integrado dentro da, da propia arquitectura do edificio. E o que fixo o centro foi implicar o propio alumnado Eso. nese cambio. De que xeito? Eh, de moitos xeitos. Eh, o fundamental Eh, facemos os partícipes xa dentro do primeiro momento que entra no Instituto en primeiro da ESO facéndolle as visitas guiadas dándolles a, a, a información suficiente para que teñan ese respeto e esa admiración polo que nos herdamos despois eh, unha vez que está feita esta integración eh, fixemos un proxeto de innovación educativa do que estamos orgullosísimos no noso centro te impartimos catro idiomas, galego, castelán, francés e inglés, pois cos departamentos lingüísticos. E baixo a coordinación de de un profesor de biología chamado José Manuel Puente, fixemos un audioguía que é algo que a min fascináme a joven que saíu, Foi un traballo ímprobo por parte deste profesorado, pero tamén por parte de máis de de 100 alumnos e alumnas que que as súas voces e co seu traballo posterior de maquetación fan posible que hoxe con calquer dispositivo móvil te acercas a calquera das vitrinas, poso o código QR sobre o idioma que queres escoitar e tes unha explicación en calquera deses catro idiomas feita polo noso alumnado e maquetada polo noso alumnado. É un xeito tamén, ademais de implicálos, de motiválos, non? Efectivamente. Un proxecto eh, que pode ser considerado académico en sí tamén. Por suposto, que é un proxecto académico. Cier, todo o que temos eh, do museo, eh, Non evidentemente non é só nos, ten que ser da cidadanía. Pero na parte que nos corresponde a nos, como, como docentes, e a nos obriga a integrálo na vida académica. Tanto eh, estudiando o patrimonio, e, e trasladando o respeto, a admiración, e mm, entendelo tamén como recurso, pero tamén para facer as actividades que só poden ser feitas nun instituto como o Terpedrallo. Isto das audioguías tamén, pero tamén estamos ahora desarrollando un STEMBAC, que é o baseato de excelencia, que está, eh, os proxectos que vai facer o alumnado, están baseados eh, tamén na posta en valor do noso patrimonio. Hai moito de tradición de conservar e de recuperar, pero tamén se integra a modernidade de algún xeito, sí. non? claro. Sí, claro. Eh... Evidentemente, o noso edificio ten uns hándicas importantísimos a hora de impartir docencia e a hora de conservalo, que a nos obriga moral e legal, ademais, verdade? Pero, sen dúbidas, as, as oportunidades que che dá son moi superiores ás dificultades á hora de, bueno, pois, eh, da acústica pol, polo alto dos fallados ou, ou da propia conexión informática que a veces falla polo grosor dos muros, etc. Etcétera, etcétera. Pero, É un, é un orgullo e un placer dar, impartir docencia e recibila nese. Os nese alumnos eh, forman parte do proxecto, o profesorado e o equipo tamén, eh, e falabas de que o colexo, de algún xeito, o instituto, tamén pertence á Cidade. Sí. A Cidade pode entrar a visitar sí. ese museo? Sí. sí, a día de hoxe nos o que proponemos os interesados, se é por grupo facemos de visita guiada, eh na data que conveñamos, sei individualmente, simplemente lle pedimos que manden un correo electrónico dicindo cando queren vir e facilitámoslle a visita. Comezaba, bueno, hai nada, un novo curso, eh retos que se marca o IES este ano. Pois pues este ano é un ano moi especial, non? Porque é un ano eh que por fin volvemos a volvemos a normalidade volvemos a normalidade que votamos moito de menos. Dentro do ano 2020, a verdad, que foron, foron anos moi duros a nivel de xestión e a nivel emocional para, para o noso alumnado e para, o noso, para os nosos eh, compañeros. Eh, os nosos retos son, eh, obviamente, que esa normalidade eh, vai a camiño da excelencia, nos estamos eh, metidos en, en, en moitos proxetos eh, de innovación, estamos nos TEMBAC, estamos nos exercicios bilingües, estamos en cinco eh contratos programa, eh estamos en en sete plans proxecta, estamos intentando eh pois eh que toda a potencialidade do noso centro pois pois se leva a cabo da mellor maneira posible para acadar a, a excelencia educativa en eso, en eso estamos. Estamos tamén colaborando con entidades externas para para integrar tamén a vida do centro que como digo, eu creo que un non é un edificio calquera, non é un centro calquera no. para para a cidade de Ourense. Eh, por exemplo, temos colaboracións ca Cruz Vermella, foron os primeiros en visitar o museo, os usuarios maiores da, da Cruz Vermella, fixeron o, o nos alumnado a visita guiada, e, eh, e con outras institucións, e, eh, a Real Academia Galega e, eh, e tantas outras, cas que temos e debemos ter unhas relacións eh, privilexiadas porque, porque o merece a nosa historia eh o alumnado é consciente da historia do centro. Nós intentamos que o sexa. Dende primeiro da ESO, desde que entran, sí. eh, no primeiro momento, o primeiro que fan no na na primeira semana ou, ou nos primeiros 15 días é unha visita guiada e trasladarlle eh a nosa historia e o noso patrimonio. E ademais temos que dicir con orgullo porque, bueno, unha das cousas que nos plantexamos en principio cando cambiamos as cando cambiamos as eh os fondos de de ubicación é o perigo que corrían, non? Por lo, porque están nos corredores e, e, e hai pezas de un valor incalculable aí. falta o primeiro incidente co alumnado. O, o alumnado é, é moi consciente do, do que ten e, e amosa un respeto exquisito por, por, lo, por a nosa riqueza. Daniel, un placer. Moitísimas grazas por acompañarnos e grazas por seguir cuidando dese tesouro da cidade. Nada, vos, moitas gracias. A todos vostedes tamén moitísimas grazas por estar aí e acompañarnos un día máis.